Crees que, en xeral, a xente comprende, entende o que hai detrás da construción de instrumentos? Eu penso que non de todo. Bueno, ao final estamos afeitos a ir a unha tenda de música ou internet hoxe en día e dicir, sí, quero esta guitarra, algo super impulsivo moitas veces ou incluso eso, moi sinxelo de facer. Fas un clic ou vas á tenda, colles esta, vas pa casa e... Xa. Pero o que ofrecemos os constructores máis pequenos é un traballo moito máis personalizado, ao final. Ti vas buscando un instrumento cun, pois xa sexa cunha estética determinada, cun son determinado, cunhas características determinadas, e nós intentamos acomodar tamén os nosos gustos, as nosas preferencias e o noso estilo de facer as cousas ao que ti queres. E isto é como todo, a min me pode gustar esta camisa e a outro non, esta guitarra pode ser para ti, pero para outro músico non. Entón, hai unha cousa tamén de aprecio polo traballo de X artesán, de ese artesán ou artesá, que se crea unha relación entre o músico e o artesán, basicamente.